Hoxe comezou a campaña de marisqueo na ría de Noia, onde preto de 1.600 mariñeiros e mariñeiras participaron e que durará ata finais de marzo. Os topes de extracción do berberecho son de 25 kilos diarios para cada mariscador a pé e de 40 para os mariscadores a flote. A estes hai que sumarlle os 10 kilos de ameixa que se poden extraer por traballador. O pesimismo facíase donos días previos, pois a campaña noutros lugares da comarca do Barbanza non foi para nada boa, en tanto que hai pouco marisco e de pequeno tamaño. A realidade é que a volta aos areais da ría de Noia acougou aos mariñeiros. Moitos deles foron capaces de cubrir os topes e traer a terra un bo produto. Escaso, non hai casi marisco, pero bueno, hai que coller o que haga. O primeiro día normalmente sempre suele ser bo, pero as 3 horas se fixeron boa falta. Colleste delo tope de marisco? Sí, nós vamos eu máis meu irmán, collemos os 2 topes, e bueno, ainda nos sobraron 10 minutiños así, pero costou. Non se ve moito marisco, é o primeiro día que veño aquí, pero non se ve moito marisco. Bueno, o día de hoxe foi bo, pero se durara non vai a durar moito, porque non hai por todos os sitios igual. Colleste delos topes? Non si, pero hai xente que non. Tal é a calidade do produto? É moi boa, moi buena, sí, moi buena. Entón prevese que a campaña non vai a durar moito? Creo que non, porque non, se houbera por todas as zonas como hai na parte de baixo, creo que sí. Durante a mañá os mariscadores agardaban que o prezo na poxa das 5 da tarde fose alto, polo menos que se mantivese o nivel da campaña anterior. Non, nós non. E vos que foi o que colleste destes peixes de berberecho? Nada, ameixa babosa, pero 2 ou 3. Entón como se prevén os próximos días de marisqueo escasos? Escasos, moi malos, pero... Topes? Os topes son, por mar, nós temos 40 kilos cada mariñeiro, neste caso, como vamos 2, son 80 kilos. As mulleres teñen 25 para ir por terra. Entón, como prevés os próximos días de marisqueo? Home, as expectativas non son nada boas, porque hai moita cría, a cría xa quedache todo no mar, que xa o rastro xa non xa deixa traer, non se ve moito marisco. Ora aquí encontramos unha zona a última hora que sí, que vai berberecho bastante, pero eso en 2 días queda limpio xa. Non se ve moito marisco, é o primeiro día que veño aquí, pero non se ve moito marisco. O prezo acadado na lonxa de Noia superou con creces o do ano pasado. O berberecho de primeira acadou os 18,10 euros e o de segunda foi a 10,90. A ameixa babosa tamén subiu con respecto ao ano pasado, quedando en 7,45. No Freixo, a primeira de berberecho quedou en 15,25, mentres que a de segundo acadou 10,90. O patrón maior de Noia valorou positivamente a volta ao traballo. Podes nos comentar como arrincou a campaña de marisqueo? Bueno, arrancou bastante ben, non? Pero non vai a creer os socios que vai ser así seguido. A esta semana colleron bastante ben, as mulleres colleron fácil o tope, os 25 kilos, e os barcos hai de todo, non? Ainda colleron tamén. Pero non os topes, houve algún que o colleu, pero moi poucos. Pero bueno, como dixo, esta semana van coller algo, ben, pero despois vai a menos, non? Nos dixemos que o 80% non dá a talla, e hai que esperar a noviembre, diciembre, febreiro, marzo, que é longa a campaña ainda, e ver se nos veñen chuvias fuertes, nin tosina, e bueno, ainda se pode facer unha campaña regular, non? Todo depende que non haxa riadas nin tosina. Que tal é a calidade do berberecho? Moi boa porque, bueno, é bastante grande, hai moito segunda, terceira, pero este que están collendo agora é o máis grande, boa calidade, máis está cheo. Cantos kilos se colleron, máis ou menos, en total? Non sabemos hasta a tarde a subasta, non? Que é na lonxa do Freixo, ás 3 e ás 5 é aquí en Testal. E, bueno, eu non sei, pero pódense coller igual 30.000 kilos. Calculo eu, que ainda non sei, ainda non contamos os containers que ainda están vindo a xente da flota, e, bueno, uns 30.000 kilos penso que caden coller. Saíron todos os mariñeiros ao mar? Si, saliron porque teñen gana de mariscar, que, bueno, é o ingreso que teñen a maior parte deles, e están esperando como agua de maio. E, bueno, tamén cadrou en Beixamar, o cal pola parte da riba da Misela, pois fai abrigo o vento, e, bueno, pois saliron todos. E sabe cantos compradores hai agora mesmo? Non sabemos, á tarde, bueno, nós calculamos que uns 30 ou 30 e tantos compradores virán a subasta da tarde. O 95% do berberecho que se apaña na ría de Noia vai destinado a conserva e distribuído por toda España.